día, xa saben que agardamos como cada día as fotos das vosas casas aí vendo o termómetro para ver a onde vai a cunca de hoxe. E nos, por certo, imos a falar agora, seguro que lembran esta imaxe porque fai uns días, bueno, pois aí no telexornal en todas partes, que foi esa vivenda, esa casa prefabricada en Baiona, pois ardendo, ademais dun xeito que se vía en toda a comarca. Un asunto que nos fixo preguntarnos aquí na redacción do termómetro pola seguridade destas vivendas que, por mor da crise inmobiliaria, cada vez están máis en boga. Un virulento incendio destruiu por completo unha vivenda prefabricada de madeira na zona de Rocamar, en Baiona. As lapas propagáronse rapidamente por esta casa que non tardou en quedar reducida a cinzas. As imaxes, moi aparatosas, correron como a pólvora polas redes sociais. O incendio causou gran expectación na zona debido á densa columna de fume que se propagou por toda a comarca. Ademais, xerouse moita preocupación entre os veciños, que inicialmente temeron que houbera persoas atrapadas no interior. Afortunadamente, non había ninguén no interior cando se produciu o sinistro. Os propietarios, que xa foron localizados, dirixíronse ao lugar tras coñecer o sucedido. Tras unhas horas de traballo complicadas nas que o vento non axudou, as chamas foron controladas grazas á acción conxunta do GES, os bombeiros, Policía Local e a Garda Civil. Aínda así, a vivenda quedou totalmente calcinada. Agora, días despois, unha pregunta sobrevoa a mente de todos. Son as casas prefabricadas de madeira unha vivenda segura ou son os incendios unha ameaza demasiado grande para estas construcións? Claro, porque a priori todos pensaríamos que unha casa de madeira en caso de incendio non sería o lugar máis seguro para vivir. Diso queremos falar hoxe no termómetro, ou iso nos queremos preguntar a lo menos, porque, Bernardo, cales son as características, digamos, dunha casa prefabricada? Que é a diferencia dunha vivenda común? Pois imos describilas, se che parece, Rocío, e coñecemos así vantaxes e inconvenientes. As casas prefabricadas hainas de dous tipos. Están as de madeira, que duran uns 30-50 anos nun perfecto estado de conservación, e despois están as modulares, esas que están feitas de aceiro e de formigón, que teñen unha durabilidade pois como as dunha casa o uso, duran de por vida. Son casas baratas, sí, isto débese ao aforro de custos, posto que é máis barato o producilas en cadea. Hainas sinxelas a partir dos 30.000 euros. Podemos ter unha casa prefabricada e a súa construción, pois evidentemente é rápida. Poden estar listas nunhas 15 semanas, menos de 4 meses, e montala tan só pode levar unha única semana. O seu proceso de fabricación sí que é pouco contaminante, ademais. Por qué? Redúcense erros á hora de executar, estrágase menos material e asegúrase ademais a súa eficiencia enerxética. É unha vantaxe se temos en conta que o sector da construción é responsable do 40% das emisións contaminantes. O seu principal problema, pois que non hai moita marxe para cambios de última hora. Todo debe ser tal cal se pacta e tal cal se planifica previamente, xa que leva elementos, como vemos, de gran formato. Por iso, todas as decisións sobre o seu deseño debemos telas moi claras xa de antemán. Pois, sen dúbida, interesantísimo este tema, sobre todo porque este tipo de vivendas estánse convertendo pois nunha solución para cada vez máis xente en máis cidades do mundo. Por eso, pola súa seguridade, queremos preguntarlle a un arquitecto que xa temos aí do outro lado, Francisco Liñares. Que tal? Moi bons días, Francisco. Moi bo día. Bueno, Francisco, a vista do sucedido en Baiona, deste incendio espectacular que se produxo nesta vivenda, claro, son vulnerables, son máis vulnerables estas casas prefabricadas de madeira en caso de incendio? Bueno, a verdade é que dentro de cando se fala de prefabricación ou de vivendas prefabricadas, pois estáse utilizando un solo término para definir moitas cousas diferentes. Evidentemente, pois, o que implica a prefabricación é que hai un proceso previo á construción da vivenda que se realiza nun taller, baixo condicións controladas e demais. Pero, en relación cos materiales cos que se construye, pois non ten que haber ou non debe haber moita diferencia co que sería unha construción, entre comillas, tradicional. Si ben, pois é iso, hai unha parte do proceso que se realiza noutra lado. Cando falamos, iso a nivel de prefabricación, é dicir, hai vivendas que son prefabricadas con
construcción de aceiro, hai outras que son de formigón, hai nas que se construyen con entramado lixeiro de madeira, hai nas que se construyen con madeira maciza. Bueno, digamos que hai un montón de cousas cando se fala de vivenda prefabricada. Claro, pero no caso das de madeira, en concreto. Sí. As edificacións levamos construindo con madeira moitísimos anos. A madeira, evidentemente, é un material combustible. A normativa de protección contra incendios é de aplicación exactamente igual para todo tipo de edificacións. Entón, as construccións de madeira, ou prefabricadas ou non, con madeira, teñen que cumplir as mismas normativas que cumple calquer tipo de edificación. A madeira é un material combustible. Normalmente, os incendios, cando se produce un incendio, a normativa plantease para protexer as persoas, non para protexer as edificacións. Evidentemente, protexendo as edificacións tamén protexemos as persoas, pero hai que permitir que as persoas podan abandonar o inmoble cando se produce un incendio. Temos que ver que un incendio normalmente nunha vivenda non se produce nos elementos estructurales, é dicir, os incendios empezan nunha cociña, arden os mobles, arden as cortinas, empezan sempre sobre todo no mobiliario. E unha vez se propaga un incendio, independentemente de como estea construída a vivenda, o máis importante é que a xente poda abandonar a edificación en condicións de seguridade o antes posible. Non se protexe a edificación, hai que protexer as persoas. E sobre isto último que estás dicindo, no caso das casas prefabricadas de madeira, cal entón a súa vantaxe? Que así a simple vista igual non sería evidente. Non se aprecia, sí. A madeira é un material moi noble. Sí que é certo que é un material combustible, pero, a diferencia do aceiro, por exemplo, cando empeza a arder, non perde propiedades estructurales. O aceiro, por exemplo, cando se quenta ou se generan temperaturas moi altas, o aceiro reblandece e perde as súas propiedades estructurales. A madeira tarda tempo e as normativas permiten que haxa un dimensionado das pezas para que nos permitan que durante o proceso non se generen gases tóxicos e se poda facer esa evacuación. Dadevos conta de que hai construccións de pedra, a construcción tradicional e a nosa construcción tradicional especialmente, que teñen moitos elementos estructurales que son de madeira. As construccións tradicionales teñen forxados de madeira, teñen cobertas de madeira, traballan con madeira. E convivimos co lume dentro das casas ao longo de toda a nosa historia, nas edificacións vernáculas, nas máis tradicionais. Claro, a conclusión, Francisco, disculpa, para entendernos todos, é que unha casa de madeira, que así a priori todos poderíamos pensar que podría ser unha trampa mortal en caso de incendio, se a comparamos, salvando todas as distancias, cunha edificación como as Torres Emelgas, por exemplo, de aceiro, non? Pois que non teñen, precisamente por esta capacidade estructural da que falas, non terían que envesarlle en termos de seguridade, é dicir, de evacuación, por exemplo, en caso de incendio, non? Exactamente, en absoluto. É dicir, a madeira é un material que se comporta ben, é combustible, pero compórtase ben ante os incendios, permite que a xente poda abandonarse. Recordo fai un par de anos ou tres que ardeu un hotel na montaña dos Pirineos que era de madeira enorme, non houve que lamentar ningunha víctima. E fai nada, temos, esa horrible experiencia do incendio que se produciu en Valencia nun edificio que non era madeira, que era un edificio construído con formigón, con aceiro e demais, e que, quedou absolutamente inservible ante un incendio. E houve problemas realmente. Quero dicir, o material non é un problema neste tipo de casos, sino que hai que empregar e cumplir todas as normativas que nos protexen precisamente cando se produce un incendio nunha edificación. Pois con isto último nos quedamos. Moitísimas grazas, Francisco Liñares, por atendernos en directo. Moi ben, nada, gracias a vos. Claro, es que este exemplo, Hugo, que acaba de pôr é moi ilustrativo, porque seguro que na casa lembran perfectamente este incendio aí nese bloque de edificios de Valencia, que así semella inexpugnable, o comparas cun hotel feito de troncos e dis, madre mía, e non ten nada que ver, é dicir, a madeira é resistente, non? Neste caso. E sobre todo tamén é o que se ten dentro da casa, é dicir, que ao final o que arde non é o propio edificio en sí, senón empeza a arder o que está dentro da casa. Entón tamén temos que ter, sobre todo, cuidado de actualizar, por tanto, todo o que ven sendo a instalación eléctrica, de, digamos, adaptala aos sistemas de seguridade que hai na actualidade, non? É dicir, é importante tamén o que se ten dentro da casa, máis alá da cobertura da casa, non? O plan de evacuación, non? E logo, exacto, e logo tamén, remato, hai cada vez máis
máis produtos inífugos, non? Que se lle poden botar, digamos, as estructuras para que teñan menos capacidade de Que se foi, por combustión. exemplo, o error garrafal no caso Exacto, de Valencia. exacto. Claro, é moi importante esa parte de o que temos na casa ou o que enchufamos na casa, Exacto, como xa se comentou aquí no programa varias veces, destas regletas que empezamos a sobrecargar os enchufes, e ao final o incendio non é moitas veces por a propia estructura da casa, senón por elementos que temos na casa que son perigosos, non? E que temos que ter cuidado con eses elementos. E logo tamén poría fincapé en invertir en pequenas cousas que nos poden aportar seguridade, como pode ser ese pequeno detector de fume que non custa nada, que por un par de euros podémoslo poñer na casa e que nos vai avisar e que nos vai alertar e que aínda nos vai dar máis tempo do que falaba o arquitecto. A ti, Manel, sorprendeuche isto que, a ti quizáis non, o isto que contaba aquí o arquitecto, dicir, da madeira, é dicir, a madeira sí é combustible, pero como non perde a súa estructura, non? En caso dun incendio, é máis sinxelo a evacuación que se trata Pero ese problema das casas de madeira, claro, se explicaba moi ben o arquitecto. Hoxe vemos a construción que temos rústica en Galicia, que nada máis que se basa dunhas paredes de pedra, a estrutura toda en madeira, suelos, as cercas do techo e tal, creo é o maior problema que pode haber. Pero hoxe en día a madeira, por exemplo, eu para aquí, para Galicia non recomendaría, que a humedad que hai. Exacto, es que eu creo que É a humedad que hai. Home, pero logo a madeira tía pode revestir con cousiñas. Claro, eu, por exemplo, si, sendo carpinteiro... Ilumínase os ollos. Yo no. Manel ve unha obra. No, yo non la quiero, Ti non. Yo non la quero porque aquí, na zona de aquí, requiere moito mantenimiento. É diferente estar aquí, en Galicia, sobre todo ao lado do mar, que estar na Sierra en Madrid, donde é un clima máis seco. Bueno, pues aí en Bayona, onde ardeu, era na zona esta de Rocamar, o sea, xusto preto aí. Que hoxe en día, cuidado, é moi preparadas, non lle quito a idea a nadie. Eu tuve unha vez, a idea de comprar unha, a verdade xa feita, porque é unha maravilla. A ver, son preciosas. Non lle quito a idea a nadie, pero non la quero. Bueno, o feito é que, verdade, que tal e como se está por a vivenda, pues que se están a converter nunha alternativa. Que pasa? Tens que ser máis esclavo delas, porque ti pintas unha fachada dunha casa de ladrillo, pintáchala, pasaron 15 anos e non lle volves a tocar. Aquí, ainda que xa garantizan tal, cada 5 aniños vai dando unha má. Que as casas prefabricadas, digamos, non solamente son de madeira, é de todo tipo. Sí, como él dicía, de todo tipo de